Eu creo que en este momento pode ser moito máis creíble que 5 ou 6 anos atrás, non? Podemos ver en perspectiva a que podemos enfrentarnos e que a realidad podemos realmente ou podemos vivir a moi corto plazo. Eu, para explicar isto, por que se chega a un tratado con as consecuencias que afectan a, prácticamente a todos os sectores da actividade que poden incidir e afectar a todos os dereitos que temos, que conocemos, que viñemos gozando deles, que os fomos conquistando, que poden quedar todos prácticamente exterminados, en moita medida, porque as legislacións se van confrontar e ali onde sean contraindicadas aquelas empresas que americanas ou aquelas outras que poidan vir de Canadá e queran aderirse ao tratado, vendrán con as condicións completamente distintas, donde non hai dereito a negociación colectiva, os convenios, nin a vacacións, nin a indemnización por despido, non hai nin dereito a asociación sindical, pois todo eso... O que alguén se pode pensar, bueno, que eso será unha isla e serán aquelas empresas, pero o certo é que a consecuencia, a repercusión dun marco así, desregulado, de empresas que veñen aquí, se implantan e poden competir coas que están aquí en unhas condicións inmensamente máis favorables, ven a repercutir en que as outras sí que non van a ser competitivas frente a eso, que nos van a demandar é que a nosa legislación, aquela protección que temos, quede tamén paralizada e poida ser máis flexible para adaptar a esa nova realidad. Bueno, eu lle comentaba outro día aquí uns compañeros, saliu un informe de Facenda recente do ano 2013, fala das rendas, dos ingresos da clase traballadora en todo o Estado, pero fundamentalmente en Galicia, é dicir, os datos de Galicia se reproducen matemáticamente a nivel de Estado nas mesmas proporcións. E un se dá de conta de que en esta ofensiva que vai iniciar, iniciou xa o Partido Popular falando de recuperación económica, de que van crear cerca dun millón de postos de traballo, en plena campaña electoral, para intentar asegurarse a reválida destes momentos, bueno, os datos de Facenda poñen o desnudo unha realidad que nunca nos imaginamos, é dicir, en Galiza, 177, somos un millón de asalariados, 177.000 traballadores e traballadoras cobran menos de 200 euros ao mes, 177.000, o 18,1,2%. E dese millón, 340 e algo mil, 32%, cobra menos do salario mínimo interprofesional. Vos me preguntaredes como é posible. Isto, fai 5 anos, era imposible. Ademais, nos preguntábamos como alguén pode cobrar menos do salario mínimo. Iso é por efecto e consecuencia destas modalidades de contrato, a tempo parcial, unha hora hoxe, outra mañán, cosas como esas. Pero a realidade, estes non están no listado de parados, nos índices de parados, nas estadísticas que manexa o goberno. Claro, a persona que traballa unha hora non está na lista de desempregados. Pero imaginarvos se sumamos todo ese contingente a ese número de personas, verdad? A que estadística de desemprego nos iríamos? Bueno, eu non podo analizar o tema do tratado se non é dunha maneira, e vou intentar ser o máis didáctico posible co tempo que temos por diante, porque podemos examinar todo, pero creo que vos sabedes, profesores, somos, creo que xa moi inteligentes e temos dado moitas veces estes debates e podedes ver as consecuencias con moitísima claridade. Eu creo que non se pode analizar de outra maneira que desde un principio marxista. E o poño por diante para que ninguén, é dicir, eu non quero condicionar a receptividade que teñades do que vos vou a decir, pero me parece que non hai mellor maneira de clarificálo. Mirar, todo o que podemos ver ao noso rededor, absolutamente, esta mesa, esas sillas, este micrófono, calquer cousa, estas paredes, o teito, todo, absolutamente todo se fai con traballo, coa forza de traballo. É dicir, todo, a materia que hai no planeta se transforma e se transporta como uso e ben social a través do traballo. Eso crea riqueza. O debate é quen se queda coa riqueza que a forza de traballo transforma e se fai útil e de uso para a humanidade. Quen se queda coa riqueza e como se queda coa riqueza? Os datos de UNICEF no ano 2012 decían que 2 millóns de personas teñen máis riqueza cos 6.300 millóns restantes. Son datos da UNICEF, non son meus. Pero ese dato nos dá unha idea de que con que magnitudes e con que sistema nos estamos encontrando, porque o capitalismo domina o mundo. Entón, está prácticamente en todos os lugares.
pensar, Marx decía, y xa fai 170 anos, que o capital evolucionaba nunha lógica que era moi previsible, non podía ser de outra maneira, cunha naturaleza que iba a ser constante ao largo do tempo e que se iba a, transmitir a través dunha acumulación e unha concentración. ¿Acumulación de qué? Acumulación de todo aquilo que producira, do capital que convertira en riqueza, de que esa riqueza se acumulara e cada vez de maneira máis rápida, máis veloz. Que fora máis rápida. O tratado intenta que esa riqueza que teñen cada vez sea máis rápida. Pero, aparte, decía, acumulación e concentración. ¿A concentración de que maneira? ¿En quen? ¿En que máis? ¿En que personas? Neses 2 millóns que teñen máis que 6.300 millóns. Esa é a concentración. Pero sabedes como se fai? De que xeito se hai que preparar o escenario e poñer os medios para que eso se faga dunha maneira sistemática e que non teña ningún tipo de bache? De que xeito mellor se pode ir reproducindo? Bueno, pois a través de concentrar tamén o poder. A Unión Europea é un ámbito de concentración de poder do capital. No ano 1980 había 2.400 multinacionais ou transnacionais, empresas que tiñan un monopolio sobre determinadas actividades en un país ou fora, incluso das súas propias fronteras naturais de orixen, pero tiñan a influencia económica sobre esas actividades. 2.400. Hoxe hai 870. Imaginarvos que concentración se produciu aí. A maioría delas se unificaron, se cohesionaron, pero o certo é que o poder económico, o poder de quenes deciden o destino da humanidade, en mans de quen está esas 2.000 ou esas 2 millóns de personas, está concentrado en 870 multinacionais, transnacionais, das que o 70 e algo por cent son norteamericanas e europeas. Eles son os que fan a política e as reglas políticas. Elas son os que dominan os parlamentos e os gobernos de casi todos os países. Os que teñen os medios de comunicación nas mans, os que teñen os medios de producción. Entonces, dicen, a mellor maneira é, fagamos un tratado donde poidamos decidir únicamente nós, para iso concentremos o poder desas decisións e o facemos no ámbito da Unión Europea. Eu creo que aquí non hai ninguna dúbida por vosa parte, ou non debedes de ter ninguna, porque imaginarvos, cando se falou da unificación ou da entrada na Unión Europea, se decía, é para mellorar, todos vamos a ter moitísimas máis ventaxas, os nosos dereitos van ser infinitos, vamos a vivir moitísimo mellor. E a gran pregunta, sempre digo isto, é dicir, por que a Unión Europea unifica únicamente todas aquelas leis é capaz de unificar para todos os países e poñelas en común aquelas leis que afectan os términos de competencia das empresas, o mercado, o comercio, a todas as leis do capitalismo, é dicir, incluso as de sanidade, pero non unifica ninguna que poida dar ventaxa e poñer en equivalencia os mesmos dereitos da xente de cada un dos países da Unión Europea. Non unifica un salario mínimo, porque eso sería lógico, non unifica os dereitos sanitarios, ¿verdad que no? Non unifica os dereitos no traballo en común, é dicir, vamos a poñelos en común e de maneira equitativa. Eso sería o normal. Claro, a Unión Europea se constituye como ámbito de poder para gobernar unha única lei para eles, que é a lei do capital. Entonces, unha vez que tes ese ámbito de poder, ese ámbito de dominio donde ti dices e decides o que vas a facer, a partir de aí é cando chegan este tipo de tratados, porque hai que ir un pouquinho máis alá e hai que trascender das fronteiras, porque as 817 ou 70% desas 817, que non son, son cerca de 600 e algo transnacionais europeas e americanas, teñen que decidir que o seu espacio no que vayan a actuar nese ámbito de dominio que teñen, as reglas e as maneiras de actuar aí e de sacar ventaxe e acumular máis capital de maneira máis rápida, sean estas as do tratado. E teñen que afectar absolutamente todo. O que decía Manolo, a alimentación, os transxénicos, todos os dereitos de comercio, os dereitos no traballo, absolutamente todos, que nada quede fora deso, a privatización de absolutamente todos os servicios que conocemos, que se poden estar en mans públicas e que teñen unhas reglas concretas de protección e de servicio. Todos esos, que ademais o dixo o tratado, unha vez que sea privatizado, non se pode reinvertir o proceso, nunca máis pode volver a ser público. É dicir, se ti privatizas o servicio de agua, esa agua,
queda definitivamente privatizado. E atentos, porque vos recordaredes que non fai 6 ou 7 meses o director de Nestlé, o director de Nestlé, un conocido nazi, decía que ¿qué debate era ese? Esos eran tempos pasados, que a agua era un dereito universal e de acceso que podía ter ou que debía de ter toda a poboación mundial. En absoluto, a agua debe de ser para aquel que é capaz de administrala e que ten recursos para eso. Claro, os manantiais de Nestlé, que son moitos, están entrando prácticamente en todos os puñeteros sitios e en todos os países, claro, queren ter eso privatizado. Estes tratados lle sirven para eso. E sabedes cal é o único antídoto, o único que pode paralizar tratados como estes? O único, a soberanía dos países. Porque cando se construye a Unión Europea e que se fan este tipo de tratados, o que se quere precisamente eliminar todo tipo, ainda que sean pequenas posibilidades de soberanía dos países. Por eso non se debate nos parlamentos, por eso non se conoce os extremos cualitativos dese acordo. De que se está falando? Porque non queren que os conozcamos, nin queren que debatamos sobre eles, nin queren que decidamos sobre eles. Os países non deben ter soberanía. Miraste esa guerra que tuveron con Cataluña aquí, houve un Estado falando de Cataluña estes meses atrás. É verdad, pero darvos de conta dunha cousa. Desde que o Estado español entrou na Unión Europea, transferiu máis de 600 normas políticas fundamentales, vitales, no que é a soberanía dun Estado. O diñeiro, por exemplo, as reglas de comercio, as reglas de competencia, os acordos comerciales con terceiros países. Eso xa non o decide o Estado español. Se decide en Bruselas, na Unión Europea. Eso sí que é transferencia de soberanía. E lle importa un carajo, porque é para destino e uso. É privilexio do capital. Ahora, se Cataluña dice, eu quero ter soberanía, porque eu tamén quero discutir de cuestións que son vitales para min, como país. Entonces, absolutamente todo se incendia. Porque camiña contra as reglas naturais do propio capital e a reproducción que ten pensada. Esa é o momento que nos estamos enfrentando. Bueno, o que decía Mera ao principio, decía que aquí chegaron millóns e millóns, efectivamente, chegaron moitos millóns da Unión Europea que foron principalmente destinados a infraestructuras, a autovías, a carreteras, a facer pontes, a que circularan máis rápido e nos comunicáramos mellor. Pero sabedes para que? Porque, en definitiva, algo que non comentou, de todo aquilo que tiñamos, os que temos algo de memoria e certa edad, nos antes ainda tiñamos algo, ainda producíamos carne, tiñamos leite, tiñamos millo, tiñamos moitísimas cousas que xa non temos. E sabedes por qué? Porque a través desas redes de comunicación, desas grandes autovías, serviron para que aquí se instalaran mercados, centros de distribución, de comercio, fundamentalmente desas grandes multinacionais, e os produtos que veñen son os deles, non os nosos. E as reglas de comercio, as relacións de comercio de Galicia, que antes eran prácticamente de 1 a 3 con respecto á Unión Europea, son de 1 a 7, é dicir, entran 7 veces máis produto aquí do que nos mandamos fora en apenas 25 anos. Esas son as reglas do capital. Entonces, este tratado, en cuanto a todo o que ten que ver con cada un destes aspectos, vai ser demoledor.